por iso seguimos facendo esta promoción. As casas de un cociñeiro noso, Yayo da Porta, pois está en Top Chef presentando as de portas abertas con convenios de colaboración que facemos coas casas de turismo rural. A nos, pois que tiveron un decrecemento, por iso pois agora eu na zona da Mariña Lucense, en zonas moi concretas, pois en realidad as distintas estancias, estadías ou as posibilidades que ofrece o outono gastronómico.